obra de Vaquero en Santiago, en Galicia, es, desde mi punto de vista, de las más sentidas. Se nota que nace desde un enamoramiento profundo y un entendimiento total de lo que es la combinación entre la situación social, urbana, cultural, y desde esa profundidad crece su arquitectura como si fuese una erupción que nace como de la tierra, con esa fuerza y al mismo tiempo con ese arraigo tan tremendo, con lo cual es casi como que pertenece al lugar. Y ese pertenecer lo demuestra pues, la tectónica de los materiales, la fuerza de los volúmenes. Es algo que parece que lleva ahí toda la vida, además de ser atemporal. Y como tal, pues es una obra que perdura en el tiempo y tiene esa fuerza y esa rotundidad tan tremenda. La carta de Vaquero Palacios a Linazasoro es un ejemplo de la pasión con la que mi abuelo hacía las cosas, ¿no? Y una pasión fundamentada en todas esas experiencias personales que marcaban la trayectoria creativa de mi abuelo. Esa búsqueda de mezclarse con todos los elementos reales existentes alrededor del escenario donde se va a producir esa creación. Esa posición de vitalista absoluto, donde el disfrute es máximo en cualquier cosa que encuentre a su alrededor, donde la inspiración la busca en eso que decía él, los pies forzados, ¿no? Donde el destello de la creación puede venir de una frase de un herrero o puede venir de una inscripción en una pared o de una paloma que corre y se posa justo en un muro y entonces se encuentra donde está la buena orientación. Esa sensibilidad constante a todo lo que le rodeaba es una de las facetas más importantes que cuenta en esta carta, ¿no? Y mi abuelo tenía esa capacidad de escribir absolutamente maravillosa, que es, como digo yo, es una escritura en 3 dimensiones, con una descripción sencilla pero riquísima en todos los vocabularios y en la forma de contarlo. Es un poco como cuando cuenta Scorsese sus películas, en una voz en off, ¿no? Que va narrando lo que estás viendo, ¿no? Entonces, en esa carta se muestra la pasión que logra recopilar en esas vivencias en Santiago y en Galicia, y que al final, a través del entendimiento de las necesidades, desarrolla esta gran obra con ese compromiso tremendo y con esa fuerza que hace que esa obra parezca que lleve allí toda la vida, ¿no? Y que seguirá probablemente toda la vida, porque incluso esos bloques de granito o de piedra absolutos que están allí tienen esa vocación. El dibujo en los procesos tanto pictóricos como arquitectónicos de Vaquero Palacios es una herramienta fundamental para entender su obra. Esa expresividad arcaica, románica, podríamos decir, ¿no? De esas formas gruesas y al mismo tiempo perfectamente proporcionadas que le dan peso y que le dan una consistencia, están presentes en todas sus expresiones de dibujo. Como él decía, esa línea lenta que va componiendo el dibujo, hay que dibujar con línea lenta, me decía a mí siempre, yo no entendía muy bien, pero el hecho de ir trazando ese dibujo con esa prestancia, ¿no? Y con esa consistencia, finalmente hace que esas formas dibujadas transfieran también al espectador el peso de la materialidad, ¿no? Tanto sea en un caballo como en un picapedrero, como en el dintel de los dibujos del mercado de abastos, ¿no? Entonces, esa forma de expresarse a través del dibujo es claramente una línea directa para luego convertir esas ideas en procesos constructivos y al mismo tiempo pues, pictóricos. Galicia é un país de lugares. Centos de milleiros de lugares conforman o mosaico do territorio onde se relacionan a xeografía física e a xeografía humana. Estamos nun lugar especial, na parte alta dunha aba orientada a nacente ao pé dun promontorio onde debeu haber un castro, o Castro de Liberdón, e ao pé tamén da parroquia de San Cid de Son Lobio, a primeira parroquia da cidade de Santiago de Compostela. O longo proceso de modernización da cidade medieval pódese sintetizar en 2 conceptos. Por un lado, a cidade faise máis sólida, ao mesmo tempo, a cidade faise máis impermeable, as rúas paviméntanse. Este proceso de modernización da cidade non é homoxéneo no espacio. Se nos imaginamos un eixo que vai desde a Porta da Mama, hoxe Praza de Galicia, por Orfos, Calderería,
Preguntoiro, Algalia da Riba e Porta da Torre, esa liña que divide augas tamén divide o xeito de formalizar a cidade. O mercado de peixe, o mercado de carnicería, o mercado de ovos e galiñas quedan nesta parte oriental da cidade, que é unha parte que aínda se mantén medievalizada ata mediados do século XIX. Para a construción do novo mercado de mediados do XIX, seleccionase o lugar ocupado polo Pazo dos Condes de Altamira e as súas hortas e xardíns. Este espazo resólvese nunha operación urbanística sin precedentes no século XIX, que non só sirve para colocar unha gran instalación cuberta para albergar os postos de mercado, senón para facer unha operación de modernización desta parte da cidade. A construción dun mercado de abastos significa estabilizar esta relación histórica e continua entre a cidade e o territorio que alimenta, entre os cidadáns e os labregos que traballan a terra na que se asentan. A decisión da construción dun mercado de abastos en Santiago de Compostela a mediados do século XIX foi froito das ideas hixienistas dunha administración ilustrada, pero que ven precedida de outras moitas decisións que, en canto ao espacio público, teñen que ver cas ordenanzas municipais de 1780, ca pavimentación de rúas, cas aliñacións rectas, se ensanchan as rúas, elimínanse soportais e beirís, canalízanse as augas pluviais, implementase toda unha rede de sumidoiros os cos novos edificios teñen que conectarse. De maneira que en pouco máis de século e medio, a imaxe medieval de Santiago de Compostela aparece transformada nunha cidade ilustrada. Si as ideas hixienistas son as razóns oficiais, en realidade tamén está o tema do control fiscal e a identificación dos vendedores que, agrupados baixo un único teito, dificilmente escaparían do control dos funcionarios encargados de fiscalizar a venta que se producía na cidade intramuros. A decisión da implantación do mercado de abastos e a xeración de soares para a construción de vivendas que rematan funcionalmente as traseiras que dan acceso desde a rúa do Preguntoiro foi unha moi complexa operación urbanística. Consistiu na formalización e pavimentación dun extenso plano horizontal que conecta a cota de acceso á iglesia de San Cid de Solobio e a cota de acceso á iglesia de Santo Agostinho, ca implementación dunha rede soterrada de sumidoiros que van servir de pauta á integración dos postos interiores do mercado e que despois Vaquero Palacio, co bo criterio, vai manter no seu proxecto. Da auga que viña de San Miguel se utiliza para a formalización dunha fermosa fonte que se situará no espazo central do mercado. Vai haber outras intervencións moi importantes como son a apertura de rúas na dirección norte-sur que se implementarán con grande eficiencia no viario existente da cidade de Intramuros, como son a Rúa das Ameas, que vai servir de espacio de relación entre o mercado e as novas fachadas urbanas, e a Rúa de Altamira, e ademais ca formalización das escalinatas para resolver a diferenza de nivel entre o mercado de abastos e as cotas elevadas das rúas da cidade. Resólvese tamén a diferencia de cota entre a cidade baixa extramuros e a cidade alta intramuros a través da formalización urbana das conexións. Unha rampa en frente da ensinanza que remata na praza que se xera ca cesión de parte da horta pola universidade e no extremo norte a conexión entre o lateral de Santo Agostinho e o propio mercado. Aproveitase para formalizar xa cunha fonte urbana a fonte da Serea, antigo manantial que seguramente alimentaba o foso da antigua cerca medieval que posiblemente daba o nome do Picho da Cerca. O mercado do século XIX non é propiamente un edificio, é unha construción que se realiza con técnicas constructivas alleas á tradición compostelana. Consiste en muros de pedra, elementos de fundición e coberta de vidro, donde a modulación propia destas técnicas constructivas disciplina a colocación dos postos de mercado. A construción foi bastante deficiente e está en continuos arranxos durante os apenas 60 anos que dura a vida do mercado. A prensa foise facendo eco destes desperfectos, ao mesmo tempo, ante as continuas situacións de deterioro do vello tinglado, encárgase nos anos 20 do século XX a Genaro de la Fuente e a Candeira a edificación dun novo mercado que decanta finalmente en plena guerra civil no encargo a Joaquín Vaquero Palacios do mercado que hoxe
contemplamos nesta praza. Con este proxecto, Vaquero Palacios é consciente de que é a súa oportunidade de integrar a aldea e o campo na cidade según as súas propias palabras. Dignifica ao campesino, dignifica a xente que produce alimentos. Curiosamente, nesta mesma época, Otero Pedrallo decíanos que Santiago era a aldea máis grande de Europa. Todo en Santiago é pedra. O chan, os lousados son de pedra, as paredes son de pedra, todo menos o ceo é de pedra. O arquitecto chega e ante este escenario pois non tiña outra opción que chamar os canteiros e construir en granito. Vaquero Palacios entón adícase a viaxar por toda Galicia, polas aldeas, polas vilas e polas cidades para coñecer o oficio e ver como traballan estes canteiros. O granito de aquí de Compostela é un granito local de dúas micas, que é a composición moscovita e biotita, que van as dúas ascritas. E tamén teñen moitos macrofeldespatos, o cal lle dá pois, unha textura un pouquiño máis bruta que outros granitos. Tamén ten concentracións de todo tipo de grans, tincións, moita variabilidade. Cando ten moitísimos macrofeldespatos e é superporosa, os canteiros locais chamábanlle pedra dente de can. As pedras para este monumento pois teñen un proceso de elaboración que empeza pola propia extracción, que salen de canteiras pois dos anos 40, que son canteiras pois moi similares a unha canteira románica. Non ten nada que ver co concepto actual de unha canteira. É un afloramento granítico que pois pode estar en Vidán, pode estar no Pedroso, xa o di a palabra, o Pedroso. Aí traballaban os pedreiros que arrancaban a pedra, axustaban xa as medidas máis ou menos dos carretais e logo viñan os carreteiros, que tiñan que traelas á obra, que era onde se picaban. Eses carreteiros viñan con carros especiais, máis fortes, con rodas máis pequenas, adaptados a levar granito. Non é o mesmo levar un bloque de granito que levar un carro de herba. Xa en obra, os canteiros xa teñen outra labor, axustar as pedras nas súas medidas, nas súas texturas, como manda a dirección, igual que agora. E aí había pois un montón de xente pois traballando dunha maneira artesanal, picando as pedras para conseguir pois isto que temos aquí, este edificio. Que nos din estas pedras? Pois, por exemplo, que había moita liberdade a hora de facer os paramentos. Aquí a dirección de obra non buscou nunca un paramento continuo, con un picadiño miudiño que lle dera unidade á obra, ou un abuxardado, ou mesmo un limado que conseguía que quedaran lisiñas as pedras. Aquí se buscou facer un paramento recto, e houve moita liberdade. En que o vemos? Pois o vemos nos distintos niveis de textura. Temos pedras que teñen picados diferenciais dunha maneira moi anárquica, temos outras pedras que teñen punteirados como lineais, outros xa teñen un tallado como a pico, outros a cotaz. A cotaza é a escoda que se ve nos libros, acabados a codaleira. Tamén se pode ver o que sería a forma de traballar de cada un. O ritmo, a forma de picar, uns son ordeadiños, elevan unha pedra con un sentido, outros fan ringleiras, outros pican aquí e pican aló, outros incluso fan buraquiños, así, con un sentido, con un ritmo e enchen toda a pedra de buraquiños. Entón, o que temos é unhas pedras con acabados diversos. A propia pedra tamén lle dá carácter. Non é o mesmo unha pedra blanda cunha pedra dura, unha pedra co andar así de langueta ou esguello que co andar pois totalmente horizontal ou a contraandar. Eso tamén nos dá carácter. Os lixos, os gabarros, todas as cousiñas que trae o granito. Eso fai que cada pedra sexa única, pois pola propia materia
e polo facer do canteiro e o útil que usa. Outro aspecto importante é que os canteiros eran o auténtico son da cidade. O picar que facían cas macetas e os punteiros, ese son metálico máis o rebote da pedra, ese son era o auténtico son que existía en Compostela. Mais tamén o seu falar, a súa verba, esa verba gremial que traen dende sempre, que podían falar entre sí sin que non se entenderan. Achegarse á Praza de Abastos para min é achegarse á catedral da xente, a catedral do mundano, a catedral das relacións humanas. A praza está feita para as persoas. A catedral está feita para Deus. A obra singularísima da Praza de Abastos de Vaquero Palacios sitúase nun punto moi especial da cidade, moi complicado tamén. O mercado está en contacto ca traza da muralla que na súa parte oriental é unha muralla moi pechada, moi pouco porosa, xusto todo o contrario do que pasa ca muralla occidental, onde está a catedral e está sempre aberta ás referencias visuais exteriores. Palacios coloca o edificio entendendo esa condición de muralla pechada, esas escaleriñas que se volven a meter no interior da masa pétrea da muralla dramatizan a idea de elemento pechado, de parte inexpugnable da cidade. O mercado modula a súa escala, é unha banda importante de case que 100 metros de longo, baixa e cose os dous fitos verticais e deixa no medio, nunha escala moi de xoguete, a pequena torreciña de administración que organiza as circulacións e dá sentido compositivo ao conxunto. Falar do mercado de Santiago é falar, alo menos, de 3 mercados. Gómez de Santamaría, que foi un arquitecto historicista do XIX, é o autor nos anos 70 do século XIX dun mercado de ferro típico do momento que presentaba graves problemas de conservación xa iniciado o século XX. Moi pronto, no ano 27, encárgase un proxecto a Candeira e Genaro de la Fuente. É un proxecto interesante con un clasicismo moi vienés, moi da época dos anos 20, con elementos clásicos recoñecibles, pero no ano 35 o mercado de ferro colapsa e faise urxente poñer en marcha o proxecto de Candeira e de Genaro de la Fuente. Sorprendentemente, no 37, o Concello de Santiago encarga formalmente o proxecto do mercado a Joaquín Vaquero Palacios e fai esta peza arquitectónica tan singular, tan sensible e tan interesante. Joaquín Vaquero Palacios sempre foi un arquitecto moderno. Evolucionou, experimentou, incorporou diferentes novidades conceptuais, formais, técnicas, pero mantivo sempre unha moi fiel vinculación ca modernidade. Nos anos 30, Vaquero fai unha arquitectura dunha modernidade moi próxima ás formas e ás ideas do constructivismo ruso. No ano 37 proxecta esta obra tan singular e tamén tan
inclasificable desde un punto de vista estilístico e prosigue no tempo con obras tan modernas como o Colexio Maior América en Oviedo e logo con esas grandes catedrais hidroeléctricas de Proaza, Grandas de Salime. Penso que nesta fidelidade á modernidade é na que hai que entender este mercado que é tan sorprendente nas súas formas e alusións medievais. O mercado de abastos de Vaquero Palacios é unha obra inclasificável. É moi difícil situala, colocala na súa casiña estilística, formal, na súa arquitectura complexa e contradictoria, por utilizar os termos de Venturi. Vaquero utiliza un recurso moi infrecuente en arquitectura, moito, que é a ironía. Algo tan valente, tan novo, como é o recurso da estilización. Si observamos a estrutura do mercado, como se dispoñen os espazos, temos unha obra moderna, uns pabillóns longitudinais, onde cada unha das células que se van repetindo sistemáticamente é o módulo do posto. Polo tanto, na súa estructura circulatoria, na súa disposición, na súa orde, estamos ante unha obra moderna, pero Vaquero materializa esa estructura espacial moderna con uns materiais e, sobre todo, cunha forma absolutamente sorprendente. A súa sección é medieval, porque sorprendentemente, Vaquero emprega a sección da Catedral de Santiago de Compostela. E no espazo no que estamos, que é unha nave cuberta por unha bóveda de cañón, como da nave principal da catedral. E os postos que están aos nosos lados, sempre segmentando a nave co mesmo ritmo, está cuberto con unha bóveda de medio cañón, que ao replicarse na nave do lado fai como unha especie de alas de gaviota, que se apoian nos muros que separan as naves. Esa bóveda de medio cañón no século XI na Catedral de Santiago foi unha enorme novidade. Vaquero fai esa traslación de un xeito irónico, é dicir, como unha estilización, caricaturiza, leva eses elementos ao xesto máis económico, máis elemental, máis claro. No punto no que isto resulta absolutamente revelador é nos extremos do mercado, donde remata cun pórtico cuberto con media cercha de madeira, como exactamente facían os pórticos e as construcións que sempre no mundo medieval se adosaban ás construcións basilicais. E o mellor é como Vaquero materializa, con unha estereotomía, con unhas pezas de pedra tremendas, expresivas, pesadas, moi esquemáticas e moi poderosas na súa presenza, e a bóveda de cañón é de formigón e pinta o formigón, como as bóvedas de plementos medievais se encalaban. O efecto, polo tanto, é poderosísimo, moi interesante. Vaquero sostiña, o ten escrito, que Galicia era un país románico, decía, engadía. É tan románico que ata os grelos son unha verdura románica. O proxecto do mercado entendeu tamén a cidade que non é un edificio situado no casco histórico de Santiago. Forma parte del pola propia natureza arquitectónica do edificio, que é verdadeiramente unha cidade dentro da cidade, pero non separada, sino perfectamente entreverada con ela. E, polo tanto, o mercado é tan eterno como calquera dos grandes monumentos composteláns e como a propia cidade de Compostela. O mercado é inclasificable, o mercado está vivo na súa actividade e o mercado é parte indisoluble da cidade. Esas son, sin dúbida, as garantías de que os nosos fillos, os nosos netos e todas as xeracións vindeiras disfruten dun edificio tan notable como este.
A arquitectura, igual que o resto das artes, desprega os seus significados, os seus contidos poéticos a través de operacións metafóricas e metonímicas. A pedra é un material que se vencella ao pasado, aos edificios históricos que forman a alma de Compostela e ao mesmo tempo tamén se asocia ao futuro, porque é un material que está pensado para a durabilidade. De feito, Vaquero fala na súa memoria de atemporalidade, de facer un edificio que estea máis alá do seu tempo. O mercado artéllase dende unha lóxica espacial completamente estereotómica. Un edificio denso, pesado, configurado por adición de volumes. A atmósfera que se xera no interior ten un carácter decididamente íntimo, un mundo claramente separado do exterior que ten vida propia. O mercado configúrase a base de muros longitudinais, de cantería, de granito, e engádense tamén pórticos alintelados con capiteis lobulados. A cuberta resólvese cunha bóveda de canón feita en formigón armado, cun claristorio que está xerado a base de perforacións a ambos laterais con arcos de medio punto. A obra nace profundamente enraizada no lugar. A súa configuración trainos á cabeza un montón de significados metafóricos. Por exemplo, asociámolo a espazos sagrados, a espazos monumentais, tamén a estilos como pode ser o románico, o prerrománico e mesmo tamén o barroco. Vaquero tamén proxecta dende a cuidadosa observación de como os usuarios van a interactuar co espazo. Observación que ven asociada ao vaquero debuxante, do cal conservamos láminas de mercados e feiras populares como a de Santa Susana. Todos os elementos do edificio invitan a interactuar dun determinado xeito con eles. Temos por unha banda os soportes dos enreixados de acceso que teñen unha configuración en forma de contraforte na dirección de entrada, que nos están invitando a explorar o espazo. O retranqueo das naves centrais configura tamén un espazo cóncavo que fai de antesala e nos invita a entrar no edificio. Por outra banda, configura toda unha serie de superficies horizontais situadas a unha altura determinada, aproximadamente 50 centímetros, o que permite amosar a mercadoría á venta ou configurar asentos para xerar postos de venta efémeros que permitían moita máis flexibilidade ao espazo. Algunhas destas bancadas teñen a ambos lados unhas superficies máis altas que configuran pousadoiros que permitían que as mulleres colocaran as cestas para poñelas despois sobre as cabezas. No eixo longitudinal prodúcese un fenómeno perceptivo chamado transparencia fenomenolóxica. Dende a rúa transversal é posible percibir toda unha secuencia de espacios pechados e abertos, interiores e exteriores, que se van superpoñendo e solapando, permitindo á vista atravesar o edificio de lado a lado. O achegamento sempre se produce de esguello, como ocorre en todas as prazas de Compostela. A perspectiva transversal, dende a Rúa das Ameas, queda completamente pechada pola disposición da torre central. Esta torre acubillaba servizos que eran fundamentais para o funcionamento do mercado. Na planta baixa estaba a administración e tamén había unha balanza de repesos no caso de que houbese algún conflicto. Na planta intermedia situábanse os arbitrios, que era a zona onde se cobraban as taxas dos postos de venta. E os veterinarios que velaban pola seguridade alimentaria da mercadoría a venta situábanse na planta superior. Nesta torre tamén se dispoñían o reloxo e a fonte, que era fundamental para o mercado. Somentes despois de rodear a torre, seremos quen de descubrir as vistas que se abren sobre as antigas brañas do Sar.
É precisamente nesta torre onde descubrimos un dos detalles máis refinados que nos falan da precisión, da vocación de rigor do propio arquitecto e da mestría dos canteiros que levaron a cabo o edificio. O saínte oblicuo que caracteriza o perfil da torre, a través de unha superficie de doble curvatura, transfórmase nun chanzo perfectamente ortogonal. Nunha época histórica na que levar o control do tempo no peto era un luxo ao alcance de moi poucos, esta torre está coroada por dous reloxos. Unha das esferas mira cara á cidade e a outra mira cara á paisaxe, como se Compostela estivese a marcar o tempo do mundo, e o que fixera a torre fose recoller ese pálpito e amplificalo. Galicia é un mundo vivo, rico e complexo. Este mercado é un reflexo deste mundo, cheo de sorpresas perceptivas. Este mercado vive e vibra dentro dunha arquitectura que foi pensada non só para alimentar o corpo, senón tamén para alimentar o espírito. El mercado de Santiago, ayer por la mañana, lleno de gente sencilla, de mujeres que venían del campo con cosas, con alimentos, era algo humano, muy vivo, más vivo que una lección de arquitectura académica. Nosotros debemos aprender a mirar, a comprometernos con la realidad.